Buenos días, estamos aquí con Toño Fernández, es el dueño del Puffer Revolver, el autor, supongo, del cartel más polémico, o al menos eso dicen, del entroido de este año, en el que se ve a una enfermera, o supuesta enfermera, ligera de ropa y utilizando un eslogan que creían los del Hospital de Verín y todas aquellas gentes que apoyaron el movimiento, de que era patrimonio, el Verín no se pecha, solo de ellos, y que Toño o Cesteiro al parecer se apropió de él. Creo que non. Vamos a ver, en principio o de Cerra o Pub Revolver puxose nunha páxina de fans de Pub Revolver bastante antes da polémica do hospital, porque o chaval que me leva a páxina pois viu cerrado e chamoume por teléfono e eu estaba hospitalizado. Isto hai como 4 meses. A manifestación non hai 4 meses que se fixo. E o dito aquí dice, isto non se pecha. Creo que son unhas palabras, é unha frase que está composta e o dice todo o mundo. Penso que naide é dono das palabras se foran mal utilizadas, pero eu creo que son ben. Eu tamén non me meto en que houbera un cementerio na porta dun hospital, yon disfrazado de cura e un coche fúnebre recorrendo as calles. Pero como me entero tamén de que a maior parte da xente pois está ca broma do carnaval porque somos de Verín, hai moita xente que non é de Verín, entonces pois non entende pois as nosas parodias, as nosas comedias. Eu son un carnavaleiro que me gusta a parodia e dou o do de peito na rúa e na calle. A que non lle guste, pois que lle vou a facer, hai sitios onde ir. Agora parece ser que hai outro cartel que ven un vidente cubano a curar o mal sentido do humor cunha pócima máxica a base de caldo galego e viños de denominación de orixe en Monterrey. Vamos a ver, Verín sempre tuvo esa gracia na calle, entonces hai que utilizala tal como ven, non darlle voltas ao que non a ten. Vamos a ver, non creo que a naide de feito felicitaronme varias tiendas que confeccionan e venden disfraces de que se lle agotaron os disfraces de enfermeras. Digo, pasou como a mascarilla dos chinos. Vamos a ver, sempre hai que poñer unha nota de humor donde do outro lado non lo sacan, non? Simplemente é eso, que non o entenda, pois sinto eu moito, non terá sentido de humor, me parece que ainda non hai donantes, eu me vou apuntar para ser o primeiro neste pueblo que done o meu sentido de humor o día que me vaya. Pero vostede cree entón que que non é ofensivo nin contra o colectivo de enfermeiras, nin contra a muller, o feito de que se... Para nada, na miña familia tamén hai unha enfermeira e tomouno máis a cachondeo porque lle gusta o carnaval. Non ten nada. Entonces, vamos a ver, cando sale un cartel dunha chica vestida de colegiala, que van todas as colegialas detrás de policía americana, van moi ceñidas, máis apretada co tornillo un submarino e non pasa nada, non? Vamos a ver, e outro sale de cura, o señor Joaquín Tatarí, recordo eu, pois toda a vida falleceu, que era un personaxe do noso entroido, que lle encantaba salir do obispo. Antes non hubo ningún obispo que lle chamara a atención a don Joaquín Rodríguez, o Tatarí. Non, vamos a ver, son cousas, temos a un personaxe como é Fanfan, que saliu outro día pois cunha mascarilla de chinos, vamos a ver, unha mascarilla do virus este. Vamos a ver, se nos vai a sentar todo mal, non salgamos. Además estamos en épocas de entroido. E todo vale. Todo vale dentro de... Vamos a ver, cando rompes, eso non, pero cando faz a gracia, a parodia, con un bo sentido de humor, o que non lle chegue, pois xa, lle digo que busque donante. Verín non se pecha e o cartel non se retira. Non, para nada, non para nada, porque o que pon é para revolver non se pecha.
porque foi algo que puxo un rapaz na páxina miña, o revólver non se pecha. Foi antes que a manifestación. E, bueno, a min chamaronme enfermeiras do hospital das que son de Verín e dice, bueno, home, Toño, despois están loucas por vir o jueves de comadres a pasalo ben, non? E quitarlle uns centímetros a bata. Moi ben, gracias, Toño. Nada, veña, graciñas a ti.